O Executivo rianxeiro iniciou hai varias semanas un programa de compostaxe co que busca reducir o volume de residuos de materia orgánica que van parar aos contedores e así reducir tamén os custes por este servizo para as arcas municipais. O Concello xa instalou un total de 5 composteiros comunitarios en distintas zonas do municipio, que a finais deste mes poderían estar xa operativos. Nestas últimas semanas estamos botando a andar un programa efectivamente de compostaxe, unhas actuacións distintas que teñen como finalidade reducir o número de, o volume de residuos de materia orgánica que van aos colectores. Con esa finalidade instaláronse 5 composteiros comunitarios en distintos puntos do municipio que esperemos que a finais deste mes estén xa operativos e a xente que así o queira poida usalos e depositar ali os residuos que xeren nas súas vivendas. Ao mesmo tempo, tamén se levará a cabo un reparto de composteiros individuais para ofrecerlle así á veciñanza recursos para a xestión sustentable da materia orgánica na orixe. Nada máis facer o anuncio de que dispoñemos deste material, foron moitas as solicitudes que recibimos e o interés, e esperamos tamén, en base aos recursos que vayamos tendo, poder ir adquirindo cada vez máis composteiros individuais e ir dando resposta a esta demanda, non? Por outra banda, tamén está pendente a instalación por todo o municipio dos contedores marróns, nos que se pretende recoller a materia orgánica que se xere nos fogares, para que non vaia a parar aos outros colectores tradicionais.